O mercado da Pobra do Caramiñal afronta a metade do verán cun balance desigual. Os vendedores recoñecen que as vendas están por debaixo de outros anos, aínda que confían en que agosto permita mellorar os resultados. A campaña de verán avanza, pero no mercado da Pobra do Caramiñal o optimismo convive coa preocupación. Os vendedores ambulantes aseguran que, malia a chegada de turistas, o consumo é máis contido ca noutras tempadas. Os profesionais explican que a clientela gasta menos e que incluso sectores tradicionais, como o da venda de teas, notan cambios nos hábitos de consumo. Se nota, pero no como otros años. No, otros años era mejor. No sé, gastan menos. Gastan menos. No sé qué decirte. Y mira que yo tengo un puesto que vendo barato y me conoce la gente. Y gastan menos. Porque también yo vendo telas y la gente ahora no cose tampoco. Nestes momentos hai menos xente, porque antes esta calle estaba toda abarrotada. E de momento xa podes ver que vai un poquinho máis floxo. Aínda que tamén hai certo balance positivo, recoñecen que o verán mellora claramente os resultados do inverno e agardan que a maior afluencia de visitantes nas próximas semanas permita recuperar parte do perdido durante os meses de menor actividade. Bueno, pues la verdad que al haber turismo y así, pues no es que sea mucho la cosa, pero bueno, se va moviendo la cosita, por lo menos para recuperar lo del invierno que poco se trabaja. Vai un poquinho mellor que no inverno, pero bueno, non é o de anos atrás que se vendía moito máis, pero bueno, vaise tirando para... Pero bueno, hai moitos pagos, cousas tan cada vez máis duras, pero bueno, vamos afando. Os vendedores tamén sinalan que cada ano resulta máis difícil manter as vendas. A menor afluencia de compradores súmanse factores como a competencia do comercio en liña e das grandes superficies, que, segundo explican, están a pasar factura ao comercio ambulante. Confiemos de que sí que se poida ir facendo un pouquiño, pero como anos atrás, no. Cada ano o mercadillo vai a menos, porque a venta online mátanos moito, as grandes superficies tamén. Entonces temos moita competencia que non damos feito. Con todo, o sector mantén a esperanza posta nas semanas centrais do verán. Yo creo que sí, yo soy optimista. El mes de agosto siempre vale más que este. Yo soy optimista, sí que vale. Ainda esperan máis chegada de... Sí, en el mes de agosto es el mes fuerte. El mes de agosto así suele venir más gente y se suele poner esto más, con más ambiente. Quero creer que sí. O optimismo nunca se perde, quero creer que sí. Esperemos que sí. Home, se non facemos algo no verano, o inverno morremos de fame, porque este ano, enero e febreiro, non ganamos pa gastos. Entre temporales, chuvias, ventos, non ganamos pa gastos, pero quero creer que sí. Agosto e comezos de setembro serán decisivos para pechar unha campaña que, polo momento, se sitúa por debaixo das expectativas de boa parte dos feirantes.